Rivela, ahora, Mabel, como estás? Moi ben. Bueno, un día especial, ademais, non? Para falar as dúas, sí. Está ben. Sí. Mabel, o teu ultimísimo traballo tamén fala dunhas mulleres moi especiais, non? Estamos falando de A visitadora de prisións, que estades aí, pois, acaba de pasar, non? Pois a historia de Concepción Arenal. Contanos un pouco desa rodaxe. Pois pareceme moi acaído falar deste tema xustamente neste día, porque realmente foron unhas mulleres moi especiais. Bueno, refírome concretamente ao caso de Concepción Arenal e de Juana de Vega, que é o personaxe que eu interpreto. E eu creo que ten moitísimo que ver o feito de que sexa unha idea dunha muller, producida por mulleres e impulsada por mulleres, porque senón teño a sensación de que nunca se falaría a fondo da importancia que a obra, sobre todo de Concepción Arenal, chegou a ter. Incluso foi quen de modificar un código penal. E son mulleres ás que se lles coñece porque teñen unha rúa, un instituto, algunha que outra estatua, algún monumento dedicado a elas, bibliotecas, pero realmente o seu significado e a súa forza nunha época, estamos a falar de 1863, pois realmente ten que ver con algo tan importante como a reinserción das presas. É moi interesante. É certo todo o que dis. Bueno, unha película para a televisión, está aí Zenit, está a Televisión de Galicia, non? Decíamos que ti tes o papel de Juana de Vega. Falando de cuestións históricas, non? Que non é a primeira vez que che acontece, pois supoño que tes que meterte no personaxe e descubres moitas máis cousas das que sabías del, non? Que te sorprendeu do que ti foches descubrindo a maiores de Concepción e de Juana de Vega? Pois, no caso de Concepción Arenal, coñecía máis cousas porque, afortunadamente, no Instituto Concepción Arenal, ao que eu asistín cando era nena, en Ferrol, de onde tamén era, de onde procedía Concepción Arenal, pois tiñamos unha profesora de literatura moi interesada tamén polas mulleres, e entonces aí sí que realmente agora deime conta de que polo menos había máis cousas que me sonaban de Concepción Arenal, non? Incluso nestes últimos anos tamén tiven a sorte de coñecer a un grupo de mulleres estupendas de Vigo que se chaman, unha asociación que se chama Diálogos 90, e que todos os anos conmemoran a data do falecemento de Concepción Arenal, facéndolle unha ofrenda no cemiterio de Pereiró, onde ela está enterrada. Entonces, quero dicir que de alguna maneira sempre fun seguíndolle un pouco máis a pista. Pero no caso de Juana de Vega, francamente teño que recoñecer que pouco máis sabía dela, que tiña unha rúa na Coruña e que era a viúva do general Espocio Mina. Pois pronto veremos esa película. Estamos estudando con Blanca Portillo. Que tal con ela? Que tal o feeling? Con Blanca eu xa o coñecía previamente, nunca traballáramos xuntas, ou si coincidimos nunha película, pero nunca nos cadrou de rodar ao mesmo tempo. É unha muller que a mí me produce moitísima empatía, entendémonos perfectamente, porque ademais é que nos fan gracia as mesmas cousas. Ten moitísimo sentido do humor, é moi dinámica, moi emprendedora, e é unha muller moi profesional. E eu, ademais, como relación directa con ela, que xa che digo que nunca tivera a ocasión de experimentar directamente no traballo, pero creo que é unha persoa que se implica, ademais, así totalmente por igual, integra moitísimo a xente no equipo, axuda moitísimo no traballo, e é unha persoa que establece unha gran complicidade coa xente que está traballando con ela. Mabel, ti, cada vez que ves aquí sempre traes moitas cousas que contar, non? Temos esta película da que falamos, temos que darche os parabéns por Arrugas, que estabas na dobraxe, na creación das voces. Vémoste moito cada vez que falamos de Lobos de Arga, que tes aí un papel e tamén está por estrear. Estás con Xacio Baño en Anacos, pero aí por facer aínda outro proxecto do que sabemos pouco, de Jorge Algora, de Inevitable. Que nos contas dese proxecto? Pois o que vos podo contar é que é un proxecto que tamén anduvo dando moitísimas voltas, e eu alégrome moitísimo da posibilidade de que saia adiante. Pareceme unha película, ainda este día falando con Susana, dicía yo, encántame, porque é realmente un traballo de actores e actrices. É un traballo moi de dentro, moi de relacións persoais,
francamente, a esta altura, pouco máis che podo dicir, porque que acaba de se dicir, coincidimos xustamente terminar o de Concha, o de Concepción Arenal, e xustamente agora se vai continuar, entonces a próxima semana empezaremos a facer preparación. A min o guión encántame, o guión de Héctor Carré, pareceme fermosísimo, e sobre todo porque é un traballo moi que ten que ver é moi de interpretación, moi de situacións así moi próximas. Mabel, un placer terte aquí, moitísimas grazas por acompañarnos. Gracias a vos. Graciñas. E dos proxectos que falábamos agora, o que xa podemos ver na carteleira, que imos coñecer as estreas da semana. Te habló tu padre de mí. ¿Qué pasa? ¿Por qué me miras así? Sé quién eres. Bárbara Leni e Juan Diego Boto son unha parella que acolle unha nena que acaba de perder os seus pais. Thriller psicolóxico no que o pasado acontecido nunha Galicia rural vai marcar a realidade dos personaxes, co actor galego Monti Castiñeiras no elenco. Drama feminino onde tres mulleres de distintas xeracións loitan por facerse valer nunhas circunstancias adversas. Maribel Verdú, Leticia Dolera e Luisa Gabasa son esas mulleres que fracasaron no amor e viven pegadas a unha fiestra. He malgastado mi vida sola. Nadie se acuerda de nosotras. Si gana tu chico, te darán trabajo en la Casa Blanca. Ryan Gosling é un xefe de comunicación na campaña das primarias demócratas americanas ás ordes do candidato interpretado por George Clooney. O seu idealismo vai dar de fronte coas circunstancias da política e unha relación persoal inesperada. La integridad importa. Nuestro futuro depende de eso. ¿Y se vería capaz de trabajar? Tiene usted mucha coña. Tanta que hasta podría contratarle un mes a prueba. Dúas persoas sen nada en común entablan unha amizade, unha historia baseada en feitos reais que conta como un millonario tetrapléxico contrata a un inmigrante recén saído do cárcere para que o cuide. Puedo desmayarme. Me niego a ponérselas. Se me hace raro salir con dos tíos a la vez. Iré al infierno. A loita de dous amigos da infancia pola mesma muller vai a quedar momentos desmesurados porque estes dous homes son axentes da CIA cunha capacidade de destrucción insuperable. Acción e comedia. Filme de acción e aventuras ambientado en Marte cun heroe que se verá inmerso nun conflito épico por defender os habitantes do planeta. Unha das primeiras olladas femininas do cinema español é a de Josefina Molina. Este ano recibiu o Goya de Honra pola súa traxectoria. A directora de Función de Noche falou con nós antes de participar no coloquio organizado pola Academia Galega do Audiovisual. Si veo ahora mis películas, veo que siempre he trabajado y que he luchado porque en las películas mis protagonistas femeninas me estuviera muy claro que luchaban por su libertad. ¿Su libertad para qué? Para elegir su propio camino. Solo quiero que me comprendas. Porque aunque hubieras hecho algo malo, no era yo. Creo que nosotras hemos imitado el lenguaje de los hombres. Lo que ocurre es que hemos intentado expresar nuestro punto de vista. Y yo no he... lo mismo que le pasa a Cecilia, le pasaba a Pilar... lo que hacíamos era intentar proyectar nuestro punto de vista, nuestra visión del mundo en lo que hacíamos, en el trabajo que hacíamos. Tú me has dicho una cosa ahora mismo que es auténticamente cierta. O sea, una mujer no podía manifestarse como era. Aquellas referencias que yo tenía no eran mujeres. Mis referencias son las mismas que las de un hombre. Mis referencias son los maestros Renoir, Visconti, Truffaut, Bergman, los maestros americanos. Para nosotros nuestras referencias en el cine, ¿por qué? Porque ellos lo inventaron el lenguaje, es cierto, los hombres inventaron el lenguaje, pero y por supuesto se adueñaron del cine. Para ganar ciertas cosas hay que perder otras. Yo lo tomo como que de repente represento también a una serie de mujeres que antes que yo, contemporáneas a mí también, han trabajado en el cine y han trabajado en momentos que no eran nada fácil, no era fácil entonces. Entonces, bueno, pues yo quiero pensar que este premio es para todas nosotras.
Miradas de Cine é unha exposición que podemos visitar no Centro Torrente Ballester de Ferrol. Fixemos unha visita guiada acompañados da súa comisaria, Mónica Maneiro. Buscar esas pezas que eu quería encontrar, a influencia do cine na arte contemporánea, non? A influencia do cine tanto na súa recurrencia temática, cinematográfica directa en algunhas das pezas e tamén na maneira de traballar do cinema, na estructura do cinema e na técnica do cinema, non? Hai pezas, por exemplo, como a de Vito Acconci, que é unha peza do ano 69, que é unha mostra dunha das súas primeiras accións. Esa peza está directamente relacionada co cinema que estaba facendo naquel momento, por exemplo, Godard. É un traballo de foto, non é un traballo cinematográfico, pero ten a serialidade propia do cine, o sistema narrativo propio do cine, e recurre pois a encadres propios tamén de cineastas como Lynch. Unha peza que é un ready-made de esteas de películas de Hollywood, non? Do Hollywood clásico, das películas dos anos 80 e principios dos 90. A partir de aí vai facendo cortes utilizando a chamada telefónica como excusa, non? Cortes desas películas que vai engarzando para facer unha nova narración. Unha serie de fotografías que se titula Mirrors. Son fotografías que el atopou dos estudos da Warner Bros. dos anos 30. Son as fotos que se utilizaban para guardar o récord, non? As fotos tomadas. Entón, el recolle e construe unha serie todo con esas fotos. E dá unha idea moi clara, non dá, para facer unha reflexión sobre esa idea do cinema como ficción. O cine xa comeza a ser unha experiencia individual, máis que social. Parece que hai como unha resistencia non a levar ao ámbito privado totalmente. O cinema se está a refuxiar no museo. Marianne Faithfull é unha das artistas confirmadas no Primavera Sound. Marchamos con esta cantante e actriz británica que debutou nos 60 coa mítica As Tears Go By. No cinema, Marianne foi María Teresa I de Austria para Sofía Coppola e unha inesquecible Irina Palm. Quedan coa súa colaboración con Metallica. Nos vémonos aquí no Zigzag, Tempo de Cultura da Televisión de Galicia. Había mucho ambiente, poníamos música, poníamos de todo, había un ambiente aquí por las mañanas que vamos. Además que había mucha clientela, no es como ahora que ahora la gente pues ya no pasa porque no pasa por la carretera, claro. Yo cada vez que veo esto me da, no sé, porque estuvimos muchos años aquí. Mi familia, mis abuelos, mis primos, toda la familia ha vivido aquí y vive aquí. ¿Qué han hecho? Han emigrado para Bilbao, para Valladolid, Zamora. Había fábrica de harina, juzgado de primera instancia, la fábrica de los curtidos a mano. 2000 y pico habitantes estábamos y ahora estamos aquí, Julián y yo, con la cacha. Butterflies and zebras and moon